documental A Serra de San Mamede. A Serra de San Mamede forma xunto coa Serra da Queixa. A Serra Fial das Costas e os Montes do Bernadeiro, o espazo natural máis completo da alta montaña careca. O gran macizo Brensán pertenece aos concellos do Monte de Ramo ao norte e este, Maceda ao oeste e Vidas de Barrio ao sur. O punto máis alto é a chamada Fonte do Santo, a 1614 metros de altitude, onde se atopa unha capela na Orra do Santo que dá nome á serra, onde se celebra unha romería na segunda semana do mes de agosto. Preto da capela hai un refuxio de pedra acondicionado para facer comida e unha fonte que dá nome ao cumio. Reserva natural. Trátase dunha área protexida coa cualificación de lugar de importancia comunitaria, LIC, integrante de Rede Natura 2000, conxunto de espazos naturais protexidos a escala da Unión Europea, relativa á conservación dos hábitats naturais e á fauna e flora silvestres, co obxecto de protexer os espazos naturais máis importantes de Europa, creouse no ano 1992. En proceso de cualificación como parque natural, ata o ano 2004 mantívose unha reserva de cervos e corzos, nun cercado da parte oeste que hoxe existe e non está a ser empregada. Preto deste cercado se atopa o Centro de Educación Medioambiental As Corcedizas. Esta paraxe da cara oeste da serra chámase o Caudillo. Na actualidade recupera pola organización medioambiental Amigos da Terra. Flora. Na cara leste a vegetación é propia dun clima continental de alta montaña. A chamada rexión eurosiberiana galega. Atopamos no noso camiño vegetación de monte baixo, queirugas, cerquiños, uces brancas, arandos e máis bosques de coníferas, resultado da repoboación forestal. Fauna. A Serra de San Mamede está repartida entre as moitas parroquias de cada un dos 4 concellos que a forman. Así, as aldeas presentes na serra empregan os seus montes comunais repartidos por todo o territorio como lugar de pasto para o gando, maiormente vacuno. Repartidos por toda a serra, aínda que soamente son doados de divisar o inverno, podense atopar corzos, cervos, xabarís e levos, ademais de coellos e lebres, claros indicadores das rexións de Galicia interior. Tamén hai ampla variedade de aves, reptiles e anfibios. En canto ás aves, compre destacar a existencia da máis de 100 especies. Peixeiro, lavandeiras e un bon número de águias e falcóns. Lenda. A lenda popular conta que San Mamede foi ermitaño da serra de hoxe, leva o seu nome e alí construíu unha ermita. Os troncos para a madeira necesaria os recollías dos bosques e os labradores os tiraban colina abaixo. Pero polas noites volvían ao mismo sitio. Para levar a pedra, subirse dun carro tirado por 2 corzos. O demo mandou ao lobo que se comera un corzo e este comeuno. O santo cazouno e o puxo a facer xugada co outro corzo e tirar do carro cheo de pedras para construir a ermida. Para poder saciarse da sede, apareceu milagrosamente unha fonte. A fonte do santo nas proximidades da ermida que aínda hoxe nos preguntamos como é posible o seu perpetuo manantial nestas altitudes.